Cando lle morreu o abuelo, me parece que me conta que sentiron, estaban dentro da casa, que sentiron petar, saliron fora, non viron nada, e, sin embargo, ao día seguinte morreu o abuelo, ou que vían unhas luces por o agro adiante, que despois morría unha persona. Outras veces, destas da Santa Compaña por aí, nós escoitábamos moito todo isto, porque sacábamos o conto e despois terminaban contando unha che de historias, que unha vez que morreron dúas veciñas dali, eran dúas mozas, e que seica viron como algo pasar por o medio do agro, e ao día seguinte estaba o centeo todo tirado no chan. Dali a pouco tempo morreron esas dúas mozas, que ademais eran irmáns, de tuberculosis ou algo así morreran. Pero estaba todo o centeo tirado no chan por onde viran aquel relámpago ou que fora pasar. Veu xente dali. E despois morreron dúas rapazas ao cabo de 2 ou 3 días, como que se dicían unha luz pasando, e despois ao cabo de 2 ou 3 días apareceron esas dúas rapazas que estaban enfermas e morreron de tuberculosis. Pola noite de San Xoán, e ainda se sigue facendo aquí tamén, entón se sigue facendo recoller as flores de San Xoán e máis os alcloques e rosas, deixanse macerar de noite fora e para outro día lavar a cara con esa auga. E din que é boa para ter para os granos que che salen na cara ou para ter un cutis bonito, claro. Facían as mulleres, claro. Sí. E de feito antes unha muller, pois hoxe unha muller morena, pois parece que é unha muller fina que pode ir ao solarium, pode ir á playa, pode ir tal. Antes a muller blanca era a muller fina, porque era a que normalmente traballaba pouco, a que estaba máis na casa, era a muller fina. E agora cambiou, claro, neso. Pero era... Non recordo así de ter así esos amuletos. O único que sí, eso sí que é, porque, por exemplo, ibas a unha festa ou che compraban o escapulario da Virgen de non sei que, ou... eso sí, o sea, un escapulario de santos. E cada un é a súa... Din que o San Pedro, eu non sei, non me recordo así exactamente, pero pode ser que nos pasaran a todos por debaixo de San Pedro, porque din que San Pedro que che quita o medo. O sea, un rapaz que teña moito medo, eu este ano ainda quería traer a Antía, porque era... Non, sí, pois sí. É que era bo para o dolor de cabeza, eso xa non sería moi así, porque eu tuve moito tempo. Pero o de pasar por debaixo de San Pedro para quitar o medo, sí. O Alto do Chao, en tempos, era así como un medio castro, e dicían que estaba conectado co Castro de Castro e o Castro de Doade. Incluso, non sei se anduveran mirando por aí, pero despois así, o famoso Marco Roxo, que conlinda cunha miña, pero que, a ver, se en tempos os celtas, ou xa, ao mellor se viñan dun sitio a outro sitio, se facían aí unha parada, ou intentaron facer aí un castro, porque agora está desfeito, pero eu ainda me recordo que había así un que chegaba máis hacia o agro, despois a xente empezou a traballalo. Sí que eso sí que me recordo que me dicía meu abuelo que estuveran os das fincas que intentaran escavar cando desfixeran parte porque ten dúas bancadas, digamos, pero que nunca encontraron nada. Eso é unha lenda, non había algo, ou sea, intentaron mirar se había algo, porque, bueno, como no Castro tamén se dicían, no famoso Marco Roxo tamén decían, ou sea, entonces, bueno, que era, porque non é un marco normal, é un marco ancho, é unha pedra ali, entón se decían que sabía algo, entón creo que veu un detector de metales ou así, pero que non encontrou nada. E claro, o sea, a ver, se había un castro aí e outro castro ali, pois un paso dun lado para o outro teria que haber. Poñíamos eso, alcloques, que son os digitales, creo que se chaman, bueno, non sei se sabedes o que son.
alcloques e os cardos era moi típico. Eu máis que nada poñía cardos e alcloques aí na portada, porque é esa que está aí enfrente. Por fora, despois collemos as rosas de verdad, ou rosas de flor, de rosal, e máis as outras rosas esas de sabugueiro. E deixábamos en auga. Eu ainda o fixen este ano. Eu sigo facendo todos os anos. O cardo si era para quitar o mal de que non che entrara nada malo na casa. Por eso se poñían así fora. No, aquí o único que se facía era eso, que se un veciño se levaba mal con outro, collíanlle un carro, non era só San Juan. Era polo San Juan, sí. Por exemplo, se nós nos levamos mal con este veciño, bueno, collíanlle un carro, unha cancela, quitabanlle e levaban para outro sitio, bueno. Non, antes, non, únicamente cando era por Reis, cando éramos eso, ensaiábamos para ir cantar os Reis e iso, pero despois pagábanos, dábanos, bueno, unha niñería que non era pagar, pero bueno. Non, dábanche unhas monedas, pois repartíamolas entre todas. E que campana? Campana e os peces en el río e... Sí. No, ainda me acordan. Sí, sí. Eso non se olvida. No Entroido disfrazábamos os rapaces. Íbamos con roupa que tiñamos por ali, bella. Puñámola e disfrazábamos. Sí, Entroido nunca... Íbamos por ali pola calle adiante e meternos uns cos outros, de broma. A curandeira, mira, primeiro estaba a nai. E logo despois quedou unha filla. E agora esta filla tamén morreu, a filla que ten ela por non quixo seguir. Pero cando estaba a nai, a primeira, pois ela tiña moitísima xente que iban onde elas, e como daquelas non cobraban, pois ela que facía? Poñía a xente a traballar. Traballaba as fincas, iban a estender ao esterco, ou se tiñan millo para botar, mandaba botar ao millo, se tiñan patatas, ou o que elas tuveran para facer, mandáballes facer, eso ya era co que lle pagaban, sabes? En cambio, despois a filla que quedou xa non, esta filla, pois ela non cobraba, pero a xente dáballe, se lle preguntaban canto lle tiñan que dar, pois ela decíalle o que eles quixeran, e a xente dáballe o que quería, non tiña precio, pero xa non nos poñía a traballar, como antes. Lle os enseñou? Pois non. Eu sei que ela aprenderá lá e ela dábache todo ervas, despois si había algunha pomada que sempre che mandaba comprar na farmacia, pero todo a base de ervas. Pois eu non sei como ela aprendeu, pero a verdade que ela facer facío, mentras non houve outras cousas, pois ela facío. Pois contaba o meu tío de perdone que non iba á misa. Entonces ali nin cumpliu a precepto. E un día chamou no cura, daquela ainda había os frailes en Acibeiro, e chamaron o que fora ali. E había unha raia por onde lle facían a pregunta, había unha raia de sol, e el tiña unha capa. E colgouna na raia do sol, e a capa quedouse, non caeu. E ven o cura, e tamén botou a sotana, pero a sotana caeu. E dixolle, e logo, ti por que non ves á misa? E dixo, porque eu iba na casa. A mí non me fai falta vir á iglesia, mal non lle fago a ninguén. Eu rezo as miñas oracións. E entonces, el tiña 2 kilómetros para ir a Cibeiro, que era dun sitio que se chama a Rochela. E dixo, entonces a min non me fai falta. Dixo, como vou vir á misa a Cibeiro? Dixo, un día de inverno, dixo, no brao teño que facer. A min non hai que me dea de comer. E dixo, bueno, pois vai-te para a casa que eu non te fago máis preguntas, nin te volvo mandar ver. E eso foi, ele era da Rochela. Bueno, miña bisaboa, sobre todo, era moi, digamos así, moi pilla. Era tremenda. Entón, sempre tiña algún refrán e sempre tiña algunha cousa que, para calquera cousa que dicía, sempre tiña unha frase para decirche. É moi guapa, ai o corpo lle pajará.
Bueno, hai tal, sempre. Ela sempre tiña a súa retranca, así, era a que máis... Era tremendo. Bueno, eu teño o recuerdo de que me cantaba meu pai e miña nai dunha copla, pero é moi triste. Pero eu terminaba chorando, pero sempre me quería que me cantaran esa copla. Dunha nena que lle morrera a nai e que ela non sabía o que era. Vía na casa ese rebumbio que se facía, pero ela non sabía o que era así. Cantaban moitísimas coplas. La casa está triste, murió la vecina, dejando en el mundo lleno de dolor a mi buen amigo y a la pobre nena, que al padre angustiado así preguntó: dime, papaíto, ¿por qué hay tanta gente? ¿Por qué lloran todos? Vos también lloráis. Porque hay tantas flores encima la mesa. ¿Dónde está la cama? ¿Dónde está mamá? La pobre inocente no sabe de pena, no sabe la angustia de aquel verde hogar. Ella no comprende que su madre buena se fue de este mundo y no vuelve más. Mamita querida, tengo mucho sueño, álzame en tus brazos que quiero dormir. Llámala, papito, que a mí no me oye. Mamita querida, ¿por qué no venís? Y vino la noche, hubo mucha gente, se cansó la niña de tanto llorar, se durmió en los brazos de su papaíto, mientras la mamita la van a enterrar.